Moitas persoas descobren que son autistas xa na idade adulta e a maioría das veces sábeno a raíz de que lles diagnostiquen un fillo. Detectalo axiña serve para desenvolver habilidades que melloran moito a calidade de vida. El reto más importante es el diagnóstico precoz. As asociacións de pacientes teñeno claro, sobre todo ao comprobar como a prevalencia dos trastornos do espectro autista se multiplicou por 10 en 20 anos, simplemente porque estaba infradiagnosticado. Adaptamos un cuestionario para detectar o camuflaxe de trazos autistas que a día de hoxe está tendo moita aplicabilidade porque en España non o había. Agora poden detectar os casos camuflados e hai máis entre as mulleres porque nelas é maior a presión para encaixar. Cun enorme sobreesforzo, observan, imitan. Non pode amosarse como é realmente, hai unha perda de autoestima. Por exemplo, eu agora nunha entrevista teño que, parpadear, mover a cabeza así un pouco, como para que non pareza un robot, non? É unha forma diferente de percibir o mundo, non? Desde os que pasan desapercibidos pero cunha gran presión que lles provoca sufrimento ás persoas que apenas poden levar unha vida funcional sen axuda, o espectro autista é moi amplo. Os Asperger, por exemplo, están moitas veces asociados ás altas capacidades. Para nosotros es un honor que CIMUS nos llame, que esté pendiente de nosotros, sobre todo por la parte humana. Un de cada 100 nacementos é un TEA. A xenómica e a psicoloxía lograron xa grandes avances no diagnóstico para que as súas vidas sexan mellores.